Hola a todos e todas, saúdos de Cristian. Volvemos coa previsión do tempo dende o CP e con Defenosa, dende Ares. Seguimos baixo a influencia das baixas presións. Como podedes ver na imaxe do mapa de frontes, con esa burrasca situada ao nordeste de Galicia. Así, os próximos días temos ceos moi anubrados, con chuvias cara todo o fin de semana. Ainda non serán moi importantes, tendo 6 milímetros de precipitación o domingo como máximo. En canto ás temperaturas, teremos mínimas rondando os 8 grados e máximas de 13 ou 14 grados. Non tan baixas como o fin de semana pasado, porque o aire polar non chega ata nós este fin de semana. Como vedes, temos pouca amplitude térmica, pouca diferencia entre máxima e mínima, o que ocorre cando temos ceos anubrados. En canto ás mareas, serán casi 2 metros, tendo ás 5 da mañá e ás 5 e cuarto da tarde. Como xa estamos en primavera, os días xa teñen máis de 12 horas de luz, concretamente xa máis de 13 horas. A nosa previsión basease nos datos obtidos de Meteo Galicia, Tiempo.com, AEMET, TabladeMareas.com e Meteofil. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos cun refrán de abril. Abril, se por mal quera vir, quere vir aínda as portas non deis abrir. Este abril non vai tan mal. Non olvides de suscribiros ao noso canal de Carle de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados. Baixaros a aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana.